A miña filla a veces nos di que lle dá vergoña falar galego e ten 6 anos. Organizaron un concurso de Belén e nos dixemos, bueno, pues vamos a facer un Belén nacionalista, ¿no? E quen era Oureno Xesús? Pois non sei se poñeríamos a Beiras, mira. En serio? En algún momento da miña vida quise ser xornalista, logo despois non tiven tan claro. Ti chegabas con intención de quedar ou dicías, imos ver? En política sempre tes que estar con intención de imos ver. Presentación, Ana, toma a terceira. A nosa invitada de hoxe tomou un tempo para reflexionar moito tempo antes de que o fixese Pedro Sánchez. Colleu o BNG nun dos peores momentos da súa historia e en menos de 10 anos levouno a converterse na primeira forza de esquerdas deste país. Di que o feito de ser muller tivo moito peso en aceptar aquela responsabilidade e grazas a iso hoxe segue pensando en converterse na primeira presidenta da Xunta. Quen lle ia dicir aquela rapaza que lle dixo aos seus pais que estaba na casa dunha amiga para fugarse por primeira vez a Compostela nun 25 de xullo. Hoxe connosco no vagón, Ana Pontón. Hoxe podemos comezar con rima. Ana Pontón, benvida ao vagón. Que o vagón que mola mogollón. Sí, por seguir por aí. Estaba pensando eu, igual temos que acabar movendo o vagón de aquí cando veñan as cercanías ou imos ter vagón para moito tempo? Bueno, isto como non está exactamente na vía, podemos deixalo aquí, Sí, pero espero que está ao ladiño, non? Sí, pero bueno, o que espero é que as cercanías poidan ser unha realidade neste ano, tal e como está comprometido por parte do Goberno Central. É unha anomalía que en Galiza non teñamos ese servizo. Creo que cidades do tamaño de Vigo, Pontevedra, Coruña, Santiago, todas teñen servizos de cercanías e mira, tivo que chegar o BNG a Madrid para que eso este encima da mesa. Imos falar moito de política, lóxicamente neste tempo, pero interésanos falar moito de Ana Pontón, de esa persoa que hai 10 anos se puxo a fronte do BNG collendo nun dos momentos máis complicados da súa historia. Non sei se decir o máis complicado. Podemos decir que un dos máis complicados, porque empezar, supoño que tampouco foi fácil, claro. Naquel momento era un tempo moi distinto. E é certo que esos anos tamén foron anos duros, pero pues, sí. Aquí estamos como segunda forza política. Aí xa non o digo eu, como primeira forza política da esquerda, como segunda forza política, pero interésanos moito coñecer hoxe a persoa que hai detrás, é unha persoa da que eu creo que non sei se empezar a repasar moito máis atrás que desta foto non debe haber, non? Non, debe ser das primeiras fotos que teño. Eu teño moi poucas fotos da miña infancia. Porque... É unha cousa xeracional, eu creo, non? Sí, bueno, nos vivíamos nunha aldea, tampouco había unha cultura fotográfica como hai agora, non tiñamos móviles que podemos estar sacando miles de fotos que logo nunca vemos. Sí, e había que revelalas, había que ter cuidado co que se... Sí, claro. Sí, entón cada foto era un pequeno tesouro e esa é unha foto do meu bautizo. Que recordas entón daquela infancia? Bueno, lembro que fui moi feliz. Teño moitos recordos asociados á miña avoa, que foi unha persoa moi importante na miña vida, porque eu dormía con ela, e sempre digo que agora falamos moito de coleito, e iso xa estaba inventado. Era a que dormía, polo menos, sí. Sí, dormía, pero era moi madrugadora tamén. Era a primeira a levantarme da casa. Eu a 7 da mañá xa estaba en pé. Terrible. No, era maravilloso porque me deitaba cedo. Bueno, pois lembro os ritmos da aldea, non... que me gustaba moito ir ao colexio, que xa era unha nena naquela altura pois moi lectora, que o meu non era a forza física, entón a veces pois tamén me sentía un pouco descontextualizada en un ambiente no que a pelea estaba así como bastante presente. E sobre todo lembro a felicidade que ten criar nunha aldea e ter a liberdade pois de sair, de correr, de xogar. Creo que é algo que lle falta hoxe a moitos nenos e nenas. Sobre todo nas cidades. Esta era a época na que che gustaba o cole. Sí, esa é tamén das poucas fotos que teño do colexio. De que estamos pensando, van cumplindo, non? Hasta do bautizo, hasta que se sacan o cole, e de momento imos cumplindo o guión. Sí,
E eso debía ser parvulitos, que era daquela, como lle chamábamos, non? No colexio de Ural, unha época para mí, bueno, moi boa, non? Eu creo que a infancia é ese lugar ao que sempre temos que volver. E en que momento esa nena pasa a ser unha adolescente que descubre a política e con 16 anos se decide a militar? Pois son procesos naturais. Eu tiña unha sensación de que en Galiza algo non me cuadraba, non? Non entendía, por exemplo, porque meu avó, que era galego falante, lle parecía que non estaba ben que nos ensinaran galego no cole, non? Decía, é un atraso. E eu decía, pero si é a nosa lingua, como, non? Como pode ser? E, bueno, ao final tes conexións con xente que ten as túas mesmas preocupacións, as mesmas inquedanzas, que empezas a ler sobre que existe o nacionalismo galego e decidimos montar Galiza Nova sin pensalo moito, simplemente por impulso, porque era o que nese momento te apetecía facer, participar para cambiar as cousas. E foi unha etapa de moita aprendizaxe, non? Porque é certo que cando tes 16 anos e de repente dis vamos a facer política aquí, pois eu agora penso para atrás e digo fixemos moitos disparates, pero tamén foi moi divertido, tiñamos un grupo moi cohesionado, con moita solidaridade entre nós, tamén facíamos moita festa, e foi unha etapa para min das que recordo así que me marcaron para ben. Algún disparate que prescribira e que se poida contar? No, bueno, non disparates no sentido de facer cosas que non se podían facer, sino a veces pois ir un pouco, pois facemos unha acampada, se só vamos nós, pois só vamos nós, non pasa nada, non? Ou pasaba, ibades vos. Íbamos nós e pasábamolo ben. Acampada reivindicativa por algo, bueno, tiñamos a veces non certas limitacións en como víamos a actividade, pero é certo que conseguimos ter bastante incidencia, sobre todo no instituto, que era onde nos máis nos movíamos, e víamos calquer fendiña e nos íbamos aí, non? Lembro que organizaran un concurso de Belén e nos dixemos, bueno, pues vamos a facer un Belén nacionalista, non? Entón, fixemos ali o noso Belén que tiña... E ningún dixo, xa están os nacionalistas montando o Belén, non? Non, quedamos de segundos e sempre nos pareceu moi injusto, dixéramos, isto foi, non nos deron o primeiro premio por castigarnos, porque é certo que nos curráramos moito aquel Belén e tiñamos, como non podía ser, a Castelao e a Rosalía facendo de Xosé e de María. E quen era Oureno Xesús? Pois non sei se poñeríamos a Beiras, mira. En serio? E hasta puxéramos a Fraga, non? Cos gaiteiros na Praza do Obradoiro. Bueno, facíamos así a representación do que estaba pasando en Galiza dunha maneira, pois, hoxe vexo un pouco disparatada, pero divertida. Como era a tua relación co galego? Tanto no instituto como antes de nena? Para min o galego era algo natural, porque na miña casa todo o mundo falaba galego, na aldea todo o mundo falaba galego, no cole tamén a maioría da xente, non todo o mundo, pero a maioría da xente era galego falante, e o cambio veu no instituto, onde de repente vas a un entorno onde esa amabilidade, podemos decir, non existía, e si notabas que había unha certa presión a respecto da xente que viñamos das aldeas e falábamos galego. Eu notaba, bueno, pues que a veces te miraban un pouco por riba do ombro. E eu, naquel momento, pois, tiven unha práctica máis bilingüe, até que un día unha rapaza me dixo, a mí, háblame bien, háblame castellano. E ese día dixen, pero que está pasando aquí? E decidín que iba a falar sempre en galego como un acto de orgullo da nosa lingua, de orgullo da lingua que falaban meus avós e que a mí me parecía que era tan válida como calquera outra. Crees que 30 ou 30 e pico anos despois esa presión hoxe en día no ensino entre o propio alumnado é aínda maior? Evidentemente, hoxe a posición do galego é peor que cando eu era unha nena, porque o problema que estamos vendo é que se está rompendo a transmisión xeracional, non? A veces escoitamos ese discurso de a liberdade de expresión e digo, escoitamos ese discurso da liberdade de elección, non? E eu digo, como poden elexir hoxe os nenos e nenas? Eso, además, non é unha elección que tú un día te levantas e dis que lingua vou falar. Aquí hai un problema social de discriminación da lingua galega, onde sigue sendo unha lingua de segunda, na consideración social, porque é certo que non ocupa todos os espacios que tiña que ter con absoluta normalidade. Entón, eu vexo que hoxe a miña filla a veces nos di que lle dá vergoña falar galego e ten 6 anos. Con 6 anos xa o nota. Con 6 anos. E o preocupante é que temos a un goberno
que en vez de tomar medidas a favor do galego, o que está é claramente querendo convertir o galego nunha lingua residual e nun momento no que ademais non é que o diga eu, nin o diga o BNG, nin o diga ningunha plataforma en defensa do galego, e que os propios datos oficiais da Xunta de Galiza o que nos están dicindo é que os nenos e nenas de hoxe son os que menos galego falan de toda a nosa historia, que se seguimos a este ritmo o galego pode desaparecer entre as xeracións máis novas e iso significa enterrar un idioma milenario. Polo tanto, creo que si realmente o Partido Popular e o Goberno da Xunta estiveran preocupados por o galego, neste momento estarían tomando medidas a favor da lingua. E o que levamos é 2 anos onde o Goberno non moveu nada a nivel legislativo nin a nivel político, nin tomou ningunha decisión a favor do galego. O contrario, tomaron decisións en contra da nosa lingua. Eu creo que está claro que o Partido Popular ten un obxectivo que o galego sexa unha lingua absolutamente residual en Galiza e que avance o monolingüismo en castelán. E como non hai que se lle di a unha filla que di eso con 6 anos? O que lle digo é que que non se tensione moito con ese tema, que o galego é unha lingua como outra calquera, que temos que sentirnos moi orgullosos. Eu sempre intento traballar esta cuestión en positivo, non? Para que la sinta orgullo da nosa lingua, sin tampouco cargarlle a presión individualmente a ela, porque isto é unha cuestión máis colectiva e en todo caso ela, é unha nena galego falante, coñece ben o galego e máis alá das situacións que se producen, o que creo que nos temos que reforzarlo en positivo. Todas esas acampadas e todos eses beléns acabaron tendo a culpa de que a hora de decidir carreira fose políticas? Foi algo máis complexo. Eu en algún momento da miña vida quise ser xornalista, logo depois non o tiven tan claro. Non o tiven tan claro. Moita xente que fixo políticas acabou no xornalismo. Sí, temos moita relación. Tamén hai que dicir, ás veces que moito xornalista acaba facendo política, pero é outro debate. Bastante tamén. Porque a neutralidade nunca existe, claro. Non? Cada un ten o seu prisma. En todo caso, dentro das opcións que tiña para ir estudiar a Santiago, ciencias políticas era algo que me motivaba, que me parecía moi interesante, máis alá de que tú te dediques ou non a ter un cargo institucional, que sempre digo que son 2 planos diferentes, non? En teoría, ser politólogo ou politóloga é para analizar a realidade, para ter unha persoa especialista na xestión pública, son ámbitos diferentes de coñecemento e, lanceime aí e, ben. A min hai unha, entre as fotos que temos de Ana Pontón, hai unha que se me teño que imaginar a Ana politóloga igual. Sí, esta foto é, hasta creo que é un acto en Teo. Penso que é unha foto de Xan Mura, se non me equivoco, que me regalou el en papel nun acto de Galiza Nova. Non lembro exactamente a idade que tiña, pero pode ser por aí, non? Mais ou menos. Sí, non sei, estaba estudiando na universidade, seguro, vamos. E en que momento esa militancia pasa a ser algo máis? É que eu sempre me tomei moi en serio todo o que fixen e sempre fui unha militante moi activa, no instituto, logo nos CAF e de repente un día de casualidade aparecín nunha lista electoral, non porque o pedira, sino porque era sempre unha aposta que o bloque facía por xente nova, por a xente que estaba máis activa en Galiza Nova e un día aparecín no Parlamento Galego. Apareciches no Parlamento Galego, ademais, eu creo que non deixa de ter moito simbolismo que fora sustituindo a Pilar García Negro. Unha casualidade. É certo que naquel momento a min dábame moita vertixe, primeiro polo que significaba o Parlamento, eu era moi nova, tampouco non tiñas unha dilatada experiencia e trayectoria, e despois porque aínda que eu non a sustituía a ela personalmente, porque Pilar é insustituible, non creo que Pilar se deixase sustituir en non, pero tamén o sentín nunha certa responsabilidade de decir, naquel momento non había tantas persoas novas no Parlamento como podemos ver a día de hoxe e eu, sentí esa presión de unha persoa nova, que se dá esta oportunidade, tamén temos que demostrar que a xente nova sabemos facer ben as cousas e sempre me tomei moi en serio o que significaba ser deputada. Dediquei moitísimas horas a preparar intervencións, a preparar iniciativas, a coñecer os temas. Para min, de repente, aquel era un mundo novo e tamén me parecía que era importante
importante que a xente nova que aparecíamos nas institucións pois vira que íbamos ben formadas e ben preparadas. Non, dicía o de simbólico de Pilar porque anos despois ela amosouse crítica con algunha das campañas que se puxeron en marcha dende executiva do BNG e seguro que está pensando, mira ti, a que me viña a mí mover o sitio no Parlamento en que ano? Bueno, eu creo que Pilar foi sempre unha muller moi libre, que nos aprendeu a todas que temos que ser libre de decir o que queremos e eu quedome pois que eso tamén sempre nos vai a enriquecer. Chegaches ao Parlamento nun momento, eu diría que atípico, porque pouco despois o Bloque pasa a ser forza de goberno en Galicia e iso xa sabemos que aquí é casi unha anomalía. Bueno, foi unha experiencia que eu creo que que puxo en evidencia que o BNG ten un proxecto transformador. É certo que foi pois tamén un goberno que tuvo as súas debilidades, onde eu creo que o bo que se fixo, non? En certos momentos, pois outros aspectos máis simbólicos puideron non estar tan acertados, vamos a decilo, e tamén tiña enfrente unha oposición moi forte, non só política, sino económica. Eu teño moi claro que a aposta que fixo o BNG porque a enerxía eólica deste país non tiña que estar ao servizo das grandes eléctricas, sino ao servizo de Galiza, había certos sectores económicos que non estaban dispostos a aceptalo e presionaron moito desde ámbitos diferentes para que esos proxectos se encallaran. E eu creo que hoxe o que vemos é que pois Galiza non vai ben coas políticas do Partido Popular, non? A lama dos eólicos de hoxe aínda ven daquel po, crees? Eu creo que estamos vendo a dificultade que hai no Estado español para algo que é básico, que os recursos económicos dun país se poñan ao servizo das maiorías sociais e non de certos lobbies. E eu creo que eso se sigue vendo no tema eólico, porque non temos unha empresa pública de enerxía. Como é posible que vayan a caducar dúcias de concesións hidroeléctricas e que en vez de utilizalas para beneficio colectivo, o obxectivo sea que as eléctricas sigan forrándose coa nosa enerxía? Ou estámoslo vendo pois tamén agora co tema da minería, non? Onde volven empresas de fora que queren extraer os nosos recursos naturais con un gran impacto medioambiental no noso país. E os beneficios non van a quedar aquí, porque a transformación desos minerais vai facerse fora. Isto é que hai que poñerlle o nome e hai que dicilo claro, é un expolio. E falando de proxectos como estes, pensas que o de Altri está definitivamente aparcado ou ainda pode revivir como os malos das pelis de medo? Vamos a ver que pasa con todo o expediente. Nós o que estamos solicitando é que ese expediente se denegue. Preocúpanos que simplemente haxa un arquivo do expediente porque iso quere decir que pode reiniciarse dunha forma máis rápida. E estamos vendo que outros proxectos que se tumbaron, que os tumbou a sociedade galega, como é a mina de Corcoesto, non? Que parecía que estaban enterrados, resulta que estaban guardados nun caixón esperando a ver se hai unha oportunidade para levarse o ouro do noso país. Non? E que evidentemente aquí non podemos baixar a garda porque que ademais temos a un goberno do Partido Popular que é un comercial dos grandes lobbies económicos deste país, que non pensa en que precisa Galiza para o seu desenvolvemento, non? Está pensando en como certos lobbies se fan con esos recursos e é que, insisto, os feitos son moi teimudos e están aí e lamentablemente temos a un goberno que non defende o interese xeral de Galiza, sino que no fondo ten unha cadeira ali no Consello da Xunta para eses grandes lobbies económicos que logo xa sabemos o que fan, non? Recolócanos nos seus consellos de administración, porque, a ver, Beatriz Mato non creo que este en Grenalia por as súas cualidades non de dirección e de coñecemento do sector enerxético, máis ben estarán pagando favores que fixo cando era conselleira de Medio Ambiente. Xa non está seica. Bueno, está ali, non está no Consello, pero está ali. Volvendo ao bipartito, en que se equivocou simbólicamente, erros simbólicos? A ver, eu tampouco son das que me gusta estar removendo o que pasou aí 20 sei que é un pouco boomer, pero como é a experiencia que temos aí para mirar moitas veces, digo para que non só se fale do bipartito cando eu sobre todo, mira, no Parlamento. É que eu además creo que hai que falar das cousas que fixo ben. Pero que cousas non habería que repetir? Bueno, eu creo que hai cousas, primeiro, que cando un goberno chega ten que quedar, e ben ademais
arroupado con tanta xente que quería un cambio, temos que simbolizar que efectivamente aquí se está producindo un cambio. Penso que tamén foi un error que os diferencias de criterio que había se exteriorizaran dunha forma tan clara ante a sociedade e que un goberno ten que ter a capacidade para solucionar esos problemas e chegar a acordos no ámbito interno. Penso tamén que o mellor houve unha lectura na que se pensaba que o Partido Popular, como xa non teño poder, non era un factor que tuvera capacidade, non, para poder gañar as seguintes eleccións e eso precioso o contrario. Eso é sempre un error porque, xa dicíamos, non hai adversario pequeno e penso que nese sentido tamén houve unha lectura errónea. Pero eu, sobre todo, insisto, para min, o BNG, e que por que eu podo falar, demostrou nas áreas nas que tiña responsabilidades que tiñamos un proxecto para transformar este país no medio rural, que tiñamos un proxecto en vivenda que quen nos dera, non? Que continuaran esas políticas e non as desfixera o PP, porque hoxe non teríamos a crise tan grave que estamos tendo neste momento de acceso á vivenda no noso país, que había unha aposta, non, por dotar este país de un sistema de servizos públicos de atención ás persoas, é dicir, que era un goberno que tiña na cabeza, na parte que lle corresponde ao BNG, un proxecto realmente transformador. Pois, evidentemente, a cidadanía falou, decidiu poñernos na oposición e tamén creo que cando a cidadanía fala temos que aceptar como vos demócratas ese veredito e tamén analizar que cousas fixemos mal. Tamén é certo que hoxe estamos nunha posición moi distinta, podemos liderar o próximo goberno da Xunta de Galiza e creo que iso é unha garantía de que vamos a ter un goberno ao servizo do país e ao servizo da xente. Esa política de vivenda que Feijóo desmontou choca agora con un Alfonso Rueda que prácticamente cada semana anuncia novos proxectos de vivendas sociais. É un xiro obrigado ou hai realmente un cambio? A ver, o que estamos asistindo é un exercicio de propaganda brutal e preocúpame porque a xente deste país ten dereito a unha política de vivenda que lle garantice un dereito básico, que poder ter unha casa onde vivir. Tú fíxate que disparate, estamos no momento en que Galiza ten máis casas que nunca e máis problema de acceso á vivenda. Polo tanto, algo está fallando. E temos a Rueda, pois sí, cada día nos anuncia vivendas de promoción pública. Eu xa digo, a este paso vanlle sobrar vivendas. Pero a realidade dos datos é que esos anuncios non se van a verificar, ¿no? Porque, fíxate, o PP está dicindo que vai haber 20.000 vivendas protegidas entre as de construción pública e as de promoción privada. E nos últimos 2 anos, entre esas dúas, só se iniciaron 428, se non me falla a memoria. De 428 a 20.000, quedan moitas para facer en 2 anos. Por lo tanto, o que tiñan que estar facendo neste momento era tomar medidas reais e eficaces que axuden aos problemas que ten hoxe a xente. Porque nestes 2 anos o problema da vivenda fíxose máis grande. O sea, non hai un mellor acceso á vivenda. Non, o problema cada vez é maior. E temos a un presidente que está instalado na publicidade e na propaganda e que non fai o que debería facer, empezando por declarar zonas tensionadas en todas as cidades e nas vilas nas que haxa un problema grave de acceso á vivenda, apostando por mobilizar vivenda baleira e por un programa de compra pública de vivenda que nos permita mobilizar nos próximos 5 anos 4.000 vivendas. Tú pensa que se compramos vivenda que xa está construída é moito máis fácil e máis ecolóxico, ademais, poñela a disposición da xente. Terían que ser vivendas en alugueiro ou tamén un goberno que ten que tomar medidas e controlar o que está pasando cas vivendas de uso turístico, porque o que non podemos é converter o parque de vivenda nun parque hoteleiro, que é o que está pasando neste momento, e ter a miles de mozos e mozas que non poden sair da casa dos seus pais, ou a xente, xa non moza, sino xente máis maior, que cos salarios que ten non lle dá para pagar un piso que che costa 800, 900 mil euros, porque ou paga o piso ou come. E iso non é vida, e hai que dar solucións reais a esos problemas. Ti vives nun barrio, en Santiago. Sí, na Almáciga, ademais, con orgullo. Eso supoño que é poñer un pé na rúa e ver esa realidade. É un barrio que, ademais, é o barrio que ten máis pobreza de todo Santiago de Compostela. Non digo que se pero as estadísticas dino así. E a min, pois, o que me parece que é moi exemplificador ver o que está pasando pois ali cerca. Outro día comentábame unha rapaza que vivía pois no barrio de San Pedro, que levaban moito tempo vivindo ali, e acaban de decirnos que nos queren subir o aluguer, non sei se eran 200 euros, nos non podemos pagalo. E nos vamos a ter que ir a vivir a un baixo.
que é o que podemos asumir neste momento. Agora que nos baixos se pode, claro. Claro. Non estou de acordo, pero é a única opción que teño para poder vivir, pero o que digo é, temos que baixar o listón, non? O sea, despois non vivimos nun baixo, teremos que vivir nun soto. O listón físico. Sí, físico e de todo, non? Eu sempre que falamos de vivenda lembro esta serie, non? Arquitecta, que non sei se a coñeces, sí. Claro que acabaremos ocupando as prazas de garaxe porque será moi caro vivir nun piso, é que ese non pode ser o modelo social. Sí, non a vivenda é un dereito. Sí, non fagamos spoiler ademais porque sabemos como acababa ese garaxe, o sea que nin así. Sí. Bueno, a actualidade traenos cara aquí. Eu sigo querendo ir cara atrás. Iremos neste flashback. Eres un nostálxico. Constantemente. Un pouco sí, por isto de ir cara atrás. Pero, claro, despois da perda do bipartito, veñen momentos duros, pasamos pola asamblea de Amio, chegamos a ese un dos momentos máis complicados do BNG, por non decir o máis, e de aí, despois de moitas vicisitudes, hai o liderado de Ana Pontón. Como te convencen? Non sei se me convencen ou tamén é unha reflexión que unha fai nun momento moi complicado, non? É certo que personalmente nese momento pois pensaba que a miña vida profesional e a miña vida personal tamén había que recuperar, que quizáis era o momento de que viñeran outras persoas, pero tamén naquela altura moita xente pois fala comigo, entende que eu tiña que ser a persoa que encabezara a candidatura. E digo, hai que estar nas duras e nas maduras, non? E fixen unha reflexión, non, sobre que as persoas que a máis estivéramos, non, pois na dirección do bloque, con responsabilidades institucionais, si éramos as primeiras en marchar, decir que non, aquelo pois era difícil de soster. Porque eso chegara a pasar pola tua cabeza? Reconducir no, o sea, non marcharme do BNG nin da militancia, sino levaba moitos anos na vida institucional, aparcando a miña carreira profesional, e para min ese tamén era un obxectivo importante e vital. Pero naquel momento, primeiro tuve esa reflexión a respecto pues, de que o bloque necesitaba que nese momento todos e todas estivéramos aí empuxando, que non eran momentos de dar pasos atrás. E logo tamén me incidiu, me obligou moito o feito de ser muller. Porque aínda que a veces as mulleres se nos dan as oportunidades nos momentos máis complexos, eu son sempre das que creo que se confías no teu proxecto, se tes as ideas claras, se confías no teu país, o sea, eu sabía que o nacionalismo tiña moito futuro se facíamos ben as cousas. E dicen, pois, é unha oportunidade para o ONG e para as mulleres. E dicen, pois sí, hai que ser valente nos momentos complexos e hai que estar as duras e as maduras. Viña, ademais dunha época na que os liderados non duraban demasiado. Ti chegabas con intención de quedar ou dicías, imos ver? En política sempre tes que estar con intención de imos ver. sempre, porque ti pues, tes que ocupar unha responsabilidade se eres útil para que avance o proxecto colectivamente, senón, pois non, claro. Aquel era un momento complicado internamente, externamente, era un momento do auxe das mareas, que ademais en boa parte se nutrían de antigos cadros e de militancia nacionalista, e chegan as eleccións. Eu non sei se podemos establecer como un dos puntos de inflexión de todo o que estaba pasando o debate electoral das autonómicas. Bueno, o debate deu nos visibilidade. Ademais demostrou que realmente o BNG era alternativa frente ao PP. Pero tampouco podemos decir un debate salvou todo. O sea, o debate deu-nos visibilidade, pero había un proxecto, había organización e, sobre todo, eu sempre tive en clara unha cousa, que se nos acertábamos, a sociedade iba a apoiarnos. Porque moitos dos problemas que nós tivemos durante esos anos, o máis fácil é botarlle a culpa ao empedrado e os demais, pero nós tamén algo faríamos mal naquel momento para que as cousas chegaran aí. E pois o que fixemos foi, creo que un relevo xeracional moi importante no BNG, poñer a novas persoas ao frente da organización, mulleres ademais moi novas que demostraron ter unha capacidade inmensa, como é o caso do Laia Rodil ou de Noa Presas, que siguen sendo referentes hoxe fundamentais da nosa organización, e con un discurso moi pegado á rúa, non? Sin renunciar a ningún principio do BNG, pois o que fomos foi eu creo que nunha senda ascendente que nos leva até hoxe, non? Que temos o mellor resultado dunhas eleccións, un resultado histórico con 25 deputados e deputadas, non? Nas últimas eleccións case pois un de cada 3 galegos e galegas colleron a nosa papeleta con moita ilusión, e creo que temos o reto de seguir demostrando que hai outra forma de facer política, que hai
outra forma de entender o país e que a política é a ferramenta que ten a xente para cambiar o que está mal. E hoxe tamén me parece que casi a mensaxe máis importante que temos que lanzar, que a xente non baixe os brazos, que non deixe de crer en que o instrumento que temos para cambiar pois as desigualdades sociais, a falta de acceso á vivenda, os problemas de precariedade laboral, o abandono que hai da xente maior en moitos casos, o sea, a solución é política ou non a vai haber. Naquel debate, ademais de moita xente, seguro que de descubrir por primeira vez Ana Pontón, a que si descubrimos foi a Luis Villares. Non sei se estaban aquelas acampadas de Lugo, Luis Villares ou non. Non, nos éramos de Sarria, Vale. Nos éramos os de Sarria. Digo de Villares porque neste momento que falamos tanto da situación da xustiza, como ves o movemento no Tribunal Superior para recolocalo noutra sala e que eses eólicos dos que falamos... Parece un escándalo democrático que pasou no Tribunal Superior de Xustiza de Galiza. E o que nos di é que os sumidoiros, as cloacas non están só en Madrid. Tamén están aquí. O sea, hai unha sala, porque non é un xuiz, é unha sala onde hai 3 xuíces que ven dictando unhas sentenzas que din que o que se está facendo no ámbito eólico non cumple a legalidade, ou que ten unha precaución, non, a respecto do que está pasando nese ámbito, e despois de moito run da Xunta e do sector en contra desa sala, pois o que fan é cargarse esa sala. O sea, é que é un auténtico escándalo e me parece un problema que nos di até que punto o Poder Judicial está interferido por grandes poderes económicos. E isto é algo que nos debe de preocupar, porque se non podemos confiar na xustiza, e que se derrumba un dos piares do sistema democrático. E por que con cosas como estas aquí, mentres en Madrid parece que sempre están a piques de estoupar, aquí parece que nunca pasa nada? Bueno, eso é unha reflexión que o mellor hai que facer noutro ámbito que non é o ámbito político, a respecto, pois, por exemplo, o papel que xogan os medios públicos. O normal sería que os medios públicos puidera haber un debate sobre isto, pero, bueno, en Galiza falar de medios públicos e de debate auga e o aceite. Pois ahora mismo vemos a unha televisión absolutamente secuestrada ao servizo do Partido Popular e eu creo que intoxicando a sociedade con mentiras, con manipulacións e non cumprindo unha función fundamental, que se fale de Galiza, da situación que temos en Galiza. Eu, as poucas veces, a verdade, que teño tempo para ver o telexornal, claro, que están coa xenda mediática que marca o Partido Popular en Madrid. E que non podemos pagar máis de 100 millóns de euros por unha tele para que sexa o aparato de propaganda do Partido Popular. Isto é unha anomalía democrática. E nada fai indicar que vaya... Vai ir a peor. Que vaya a cambiar. Digo, porque sobre todo, dende o cambio na lei e no cambio de goberno, non sei se está notando precisamente que a deriva vai cara... Eu creo que a deriva é máis grande. Primeiro porque estamos vendo que o PP está nunha deriva antidemocrática moi importante. Eu creo que o que pasou coa valedoría do pobo é outro exemplo. Como pode ser que chegues a un acordo e o Partido Popular rompa ese acordo única e exclusivamente porque a persoa que se propón para ser vicevaledor foi un xurista comprometido na defensa da legalidade e que tuvo un papel destacado na loita contra a Altri. O sea, digo, si fan isto a plena luz do día, que non farán onde non nos vemos? É unha auténtica, eu creo que revelación da falta de compromiso democrático que ten o Partido Popular, de como creen que as institucións son súas e que poden facer o que lles dé a gana. E non toleran nin que unha persoa que además é un xurista moi reputado poda estar nunha institución que ten como función defender o povo. Digo, que, vamos, entón para que queren a valedoría? Para o contrario. Para que queremos unha institución? Si ao final se aplican este tipo de vetos que o único que demostran é até que punto o Partido Popular tamén está nervioso. Porque eu creo que todos estes movementos, que cada vez se aprete máis, non, o mando de control da TVG, que non se permita, non, ni unha fenda que se abra, o que nos está indicando é que o PP sabe que ten un problema neste país, que hai unha forza política que é o BNG que está encarnando neste momento as ganas de cambio que hai en Galiza e que hai un movimento que o PP o ten moi nervioso. E eu penso que tamén temos que ler esa outra cara, non, de todos estes procesos tan negativos, porque se seguimos empuxando e se seguimos traballando ben, eu estou convencida que dentro de 2 anos esa maioría do PP se vai a desmoronar. Para desmoronar unha maioría do PP históricamente en Galicia fan falta 2 patas.
Dicíalo, hai un anaco, unha das diferencias principais co momento no que chegou o bipartito, ademais que creo que daquela un presidente que a bioloxía non axudaba moito xa, que agora, digamos que con estes resultados a pata principal dese goberno sería o BNG. Canto de importante contar tamén cun PSOE forte para que eso se consiga? Bueno, sobre todo creo que neste momento a capacidade para seguir aglutinando a esa nova maioría social que hai en Galiza está determinada polo BNG. E penso que esta é unha cuestión na que non somos moi conscientes, que estamos traballando con moita responsabilidade e creo que é clave que a xente vexa que hai un proxecto sólido para gobernar, que quere gobernar transformando a realidade que temos e que quere facelo mellorando o benestar da xente. Non? Creo que aí hai unha parte moi importante para darlle solidez a un sector que nos está mirando, pero mellor ainda non o ten claro. Pero sí nos está observando. E o que detecto é que hai moito cansancio co Partido Popular e detecto en sectores moi amplos, porque xa non é só pues que haxa un malestar moi grande nos servizos públicos, non? Na atención sanitaria, nos profesionais sanitarios, tamén outros segmentos económicos do país. Eu cada vez que visito empresas, pois noto que a xente está cansada de un goberno que non fai nada. Dun goberno que distribúe pois, recursos públicos dunha forma bastante aleatoria e en moitos casos caciquil, e hai un sector que está esperando pois, tamén a un goberno que acompaña a transformación que se está vivindo en certos ámbitos. E o que temos pois, neste momento pois, é a un presidente que xa demostrou que o seu papel era ser comercial de Altri, que non teñen política industrial, que a súa única aposta non, neste momento é pois, o que xa facía o franquismo, non? Extraer os nosos recursos e mandalos fora. Cando Galiza o que necesita é un proxecto industrial de futuro que aposte pola innovación, pola transformación do noso sector empresarial, que aposte porque os nosos sectores productivos den un paso adiante, que non deixe tirada a xente do mar. Eu creo que todo eso que non pode encarnar neste momento é o BNG desde un proxecto pensado por e para Galiza. Vou non preguntar de outra maneira. Porque, históricamente, o que notamos en Galicia é un reparto case 50% entre forzas de progreso e forzas conservadora, e dentro da esquerda ese certo balanceo no que cando un lle vai ben, a outro non lle vai tan ben, cando un lle vai moi ben, a outro vai irregular. Como se pode rachar a fronteira do 50%? Eu creo que todo, mira, eu creo que cousas que funcionaban nos 90 non valen para o ano 2025. Nin 2026, nin 2027, estamos noutro momento, 2028. Que teria que funcionar para 2028? Porque tú pensa que nas últimas eleccións o BNG foi capaz de mobilizar moito máis voto do que perdeu o Partido Socialista. Por lo tanto, para min a clave é seguir confiando neste país, confiando na xente deste país e demostrándolle que hai unha alternativa sólida para gobernar e que tamén representamos outra forma de facer política. Porque un problema, a veces que temos, que é real, e é que nas eleccións galegas vota menos xente que en outros procesos electorais. E por qué? Pois seguramente porque non esas persoas non ven cal é a utilidade do seu voto nese momento, non están pendentes do que pasa na política galega. Estamos máis pendentes da fochanca famosa. Bueno, é que é imposible non falar da fochanca. Eu estes días, pois quero falar das propostas de vivenda, fa unha rolda de prensa e do único que me preguntan é da corrupción do PP e do PSOE. Digo, pois non, é que a xente ten que ver que na política hai unha alternativa que ten propostas, que está pensando en como mellorar a vida da xente. Porque tamén creo que iso é algo que nos está pedindo e demandando un sector social. Me preocupa moito a antipolítica. E a antipolítica tamén nace cando todos os días o ruído único que fai é que falemos non da corrupción do PP e da corrupción do PSOE. Digo, pois miren, en Galiza hai unha forza política que leva máis de 40 anos con responsabilidades importantes de goberno e non ten ninguna persoa condenada por corrupción. E ven que o intentaron. Ven que o intentaron. Pero non o hai porque temos outra concepción da política. E hai que tirar non da man de todas esas persoas que o mellor din, pois para que vou ir a votar se nadie está preocupado polo que pasa na sanidade, polo que pasa na educación, por si meu fillo ou miña filla se ten que ir fora. Quizáis hai un sector social que o mellor en algún momento pois, colle outras papeletas ou non vai a votar, que si o que nos facemos e dicimos e o que propoñemos lle motiva,
pode ese día, ese domingo no que se convoquen as eleccións, ir a votar con ilusión a papeleta do BNG, e a nosa responsabilidade. Isto, o sea, nos temos que ver en como chegamos a todo o mundo, en como traballamos e en como representamos unha alternativa diferente para mover a máis sectores sociais dos que habitualmente se moven nun proceso electoral. Pero pode ser que hoxe en día a xente non vote, digámoslo, no bo sentido polos seus intereses, por unha educación mellor, por unha sanidade mellor, por uns mellores servicios sociais, que logo é o que palpa e o que sufre na súa vida, e do que se queixa no bar, e do que se queixa coas amistades, pero logo pode haber outros condicionantes, non sei se máis emocionais, creo que leven o seu a votar. No voto hai moitos elementos que influen. Non hai un elemento, non hai só a racionalidade, está a emocionalidade, está onde tú te posicionas, é que é algo moi complexo, e non hai un elemento que sexa determinante. Entón, creo que nós o que estamos conseguindo é demostrar que o BNG é unha forza política diferente, unha forza política que ten un proxecto pensado para Galiza, que traballamos desde unha coordenada que é a coordenada de ver como xestionamos o ben común. E eu creo que desde aí é desde onde nós podemos construir. Eu o que fagan outras forzas políticas, pois é a súa responsabilidade. A min o que me preocupa é que facemos nós como BNG e se realmente pois camiñamos nunha dirección que é na que eu creo, no? Que é a política ao servizo da xente. Na política ao servizo do país, na política que pensa a medio prazo e na política seria que está tratando tamén de dar solucións reais aos problemas, porque, bueno, se propoñemos o ouro e o mouro, logo ven as frustracións. Nas últimas autonómicas o PP presentábase despois de tantos anos con Feijóo, con Alfonso Rueda, que daquela aínda que se multiplicaba sobre todo na ter era un candidato moito máis descoñecido, e conseguiu un resultado realmente moi bo. Houbo sensación de que podía chegar o cambio nese momento e houbo frustración despois por non conseguilo? Bueno, creo que houbo unha posibilidade real de cambio. Chegou a haber esa posibilidade real? Penso que sí, tamén é certo que o Partido Popular pois fixo unha campaña moi rastreira, eu digo aí estilo presidente que temos, non? Unha campaña na que pois, intentaron xogar ao medo e non a un debate de ideas. En todo caso, sempre digo, nos fomos a unhas eleccións nas que eu había tempo que non vía a un Partido Popular tan nervioso, non, utilizando as malas artes que vemos que saben utilizar, e o que conseguimos foi mobilizar a moita xente. Eu digo, falta un último empuxón, porque é certo que a veces os cambios transformadores como os que representa o BNG costa máis que cheguen, pero van chegar. O poder municipal está sendo un paso, ou debería ser un paso cara a Xunta? Porque nestas últimas eleccións sí que se conseguiron prazas que non sei ata que punto eran casi un soño anos atrás, falo nomeadamente de Santiago. Bueno, eu Santiago tiña moi claro que iba a haber un cambio liderado por Goretti. Díxenllelo toda a campaña. Estivo apretado. Sí, pero na cidade palpábase que esa era a opción. E eu creo que o grave que ahora mismo que estamos vendo é que pois, temos a un goberno que ten impulso, que ten as ideas moi claras e enfrente ten unha oposición destructiva que está instalada no antisantiaguismo, non? Votando en contra de Santiago, traballando en contra de Santiago e pensando que si boicotea proxectos que está impulsando o goberno, lles pode ir ben a eles electoralmente. Eu creo que van a ter unha penalización moi grande nas eleccións. En todo caso, os procesos electorais cada un ten a súa dinámica, o seu ritmo, e o que estou convencida de que o BNG vai seguir avanzando nestas eleccións municipais, vamos a ser a forza política que máis suba, e vamos eu creo que a seguir aglutinando que o BNG pues, ten un espazo a alza neste país e eu creo que iso é importante de cara ao resto de procesos electorais, claro. Eu sigo mirando para atrás. Este foi o primeiro 25 de xullo como portavoz nacional? Sí, aí estaba. Con moita emoción ese día porque non era a primeira vez que falaba nesa praza, porque xa falara en algunha ocasión anterior representando a Galiza Nova, pero sí era a primeira vez como portavoz e pues, sempre un día moi emocionante que eu sentía moitísima responsabilidade de falar nese espazo e sobre todo de transmitir moita
ilusión, confianza, importancia, porque é certo que era un momento complexo. Se alguén nunca veu a esa man, eu recomendo que veña, porque eu lembro a primeira vez que viñen, que debía ter 17 anos ou 18, e, bueno, contei unha pequena mentirijilla a meus pais, dixen que estaba Onde pensaron que estabas? Na casa dunha amiga. E aí me fun a Santiago tamén pues, con un amigo moi amigo de Sarria, tamén compañeiro de Galiza Nova, que por certo faleceu hai pouco, e foi un día precioso porque de repente sentín que éramos un movimento inmenso. Es que había moitísima xente e esa forza, esa ilusión, e me parece que é un día pois para vir, para festexar o país, para festexar o que somos, para demostrarlle ao mundo que somos unha nación orgullosa de selo, que quere ter nas súas mans a capacidade de poder decidir o seu futuro, e ademais un día de festas. Entendo entón que esta é da última campaña? Pois sí, esa é a noite electoral na que tivemos o mellor resultado da nosa historia. 25 deputados e deputadas, casi medio millón de votos, e un día no que dixemos, pois hai que seguir empuxando polo cambio que necesita Galiza. Cantos deputados cambiarías agora por gobernar? Ningún. Eu quero gobernar con máis deputados e deputadas. Eu creo que pues todas as forzas políticas teñen que aspirar a ter a maioría suficiente para levar adiante un programa de transformación, e o que quero é que o Bloque siga medrando, e estou convencida de que nas próximas eleccións imos rematar a xogada, ¿no? Porque isto é como no fútbol, que se entende moi ben, sí. ¿No? Chegamos á final da Champions, que xa chegar á final pois xa é en si mesmo, non? Un gran mérito, e agora estamos mellorando o equipo para que na seguinte quedemos de primeiros. Tiras máis de baloncesto, non? Sí, pero tamén me gusta ver algún partido de fútbol en directo, eu son de ir ao campo. Pero de xogar máis o básquet? Bueno, tamén xoguei a fútbol sala, sí? Sí. O primeiro equipo de fútbol sala femenino e a primeira liga que houve en Sarria, aí estábamos. E que tal foi? Ben, éramos malísimas, pero pasábamoslo moi ben. Dimitía o noso entrenador porque decía que non entrenábamos o suficiente. Gusta moito decir a moita xente eso de que todo o que está pasando pasou antes en Galicia. Eu estaba pensando, por exemplo, nos famosos 5 días de reflexión de Pedro Sánchez, Ana Pontón tivo a súa reflexión antes tamén, non? Bueno, creo que é moi importante reflexionar e as decisións que tomes, tómalas con convicción. A min a xente que lle preguntas, aceptas isto e che di que si a primeira, sempre me xenera unha dúbida, porque creo que en política, na vida, temos que pensar moi ben o que facemos, non? E é certo que naquel momento eu sabía que tiñamos moitas expectativas por diante, que torcerlle o pulso ao Partido Popular iba a requerer pois, moito esforzo, moita dedicación, e eu pois, quería facer unha reflexión personal e colectiva respecto de si estábamos realmente en un momento para poder dar ese gran salto adiante que necesita o país, e, bueno, creo que foi un proceso moi productivo. Ao longo deste proceso, eu estaba pensando antes, cando falabas algúns nomes de compañeiras, de esa nova imaxe que foi construindo o BNG, e que é difícil axustar a caricatura que moitas veces fai do nacionalismo e que asociamos os señores con barba e camisas de cadros. Que parte de mérito resultados ten este cambio na imaxe e que parte é real no cambio da base nacionalista? Bueno, eu sempre digo que unha organización política construíse en moitos estadios, e todo o que se fixo para ben e para mal fíxonos máis forte, non? Porque é como na vida, pois é certo que cando te equivocas aprendes máis, creo que cando todo vai parece que todo vai moi ben. Eu creo que nós en 2016 demos un cambio que pode parecer menor, pero que isto é como un barco, non? Se tú cambias un pouquiño o rumbo, a dirección xa é outra. ¿No? E eu creo que ese é o momento no que no 2016 todos e todas éramos conscientes de que algo non estábamos facendo ben, porque se a sociedade che dá as costas e que algo non estás facendo ben. Non é culpa da sociedade que vota mal, como se di ás veces. Eu sempre digo que cando a xente che dá as costas, botarlle a culpa ao empedrado non funciona. E nós fixemos cambios que algún pode parecer, algunha xente naquel momento nos decían que eran cosméticos, pero non, son cambios de fondo, de reflexión, de manter os nosos principios, evidentemente, porque eu sempre digo, cando unha forza política non ten principios,
non é útil á sociedade e nós temos os nosos principios moi claros, pero tamén era un momento pois de poñer en marcha pois unha organización que traballara coa man tendida, que traballara en todos os ámbitos, non, nos que había preocupación da sociedade galega, porque eu creo que o nacionalismo é darlle unha resposta aos problemas que ten Galiza. E saber que queremos facer coa sanidade, que queremos facer coa educación, que modelo de desenvolvemento económico temos para o noso país. Evidentemente queremos máis capacidade de decisión, porque cando os demais deciden por ti, normalmente deciden en contra de ti, e estámoslo vendo constantemente. E eu creo que o que levamos feito nestos 10 anos eu creo que é un éxito colectivo onde se demostra que cun discurso claro, pegado, non, a pé de rúa, escoitando o que a xente opina e o que a sociedade galega reclama, pois acertamos e, vamos a seguir traballando para darlle a este país o goberno que se merece. Ahora que falamos deses 10 anos, cantos anos ten Icía? Icía ten 6. 6. Estaba pensando que medrou máis en este tempo, o BNG ou a nena, porque digo porque tiña por aquí algunha foto túa con ela, que é algo bastante habitual vervos xuntas, pero que creo que ese obxecto que sempre pedimos aos nosos invitados e invitadas que nos traian tamén ten relación con ela, entón creo que casi mellor. Sí, e nos dis por que nos trouxeches isto. Pois mira, isto é un debuxo que me fixo Icía para poñer no meu despacho. Ela tiña 4 anos. Por eso está aí o 4, claro. Tiña 4 ou 5, pongo 4, pero eu creo que ela tiña 5 anos e teño ali adornando o meu despacho porque, primeiro é como me ve ela. Parecíame que, pois como representa un pouco para min un momento moi importante na miña vida como é ser nai. Tamén me parece que é moi importante que lle demos espacio aos nenos e ás nenas, que eu aprendín moito vendo como ela medra, porque a veces temos como unha imaxe moi paternalista respecto deles e delas, e son personiñas que teñen as súas ideas, no? Que teñen a súa forma de ver o mundo, e que así, se as integramos máis, melloramos todos como sociedade. E, pois porque nestos anos pois son anos de moito esforzo físico, non? Na que eu sempre digo que a crianza require aí moita dedicación, pero tamén son anos de sentir un tremendo amor, de aprender moito dela e, pois para min ela é o máis especial da miña vida. O sea, que isto volve correndo para o despacho, non? Home, claro, que se non vai me reñer como é posible que non o teña. Está ali porque, tamén me parecía que tela ali todos os días un pouco comigo, nesas horas que lle quita, que a veces me quita a política de estar con ela. Porque quita moitas. Máis das que me gustaría. Ainda que eu tamén son das que creo que temos que dedicarlle tempo á nosa vida personal e sobre todo a cuidala. Entón eu tamén planifico para que as ausencias sexan as mínimas posibles cando pode ser, claro, nunha campaña electoral pois non, pero mellor noutros momentos. Non están pensadas para conciliación as campañas? Non están pensadas para dedicación absoluta. Son etapas, non? Tampouco estamos en campaña, ainda que a veces digas, estamos en campaña permanente, non. Pero non estamos en campaña de verdade? Non, en pre-campaña, eu creo. Ana, un placer terte por aquí. Cando ven un músico ten que cantar, cando ven un humorista pedimoslle que nos conte algo. A ver, nos vimoste subida a un escenario facendo algo de stand-up, pero sempre damos a elexir cantar ou contar para rematar. Mima, isto non o contaba eu con eso. Cantar ou contar, que eu son malísima contando chistes, pero cantando así a capela tampouco me vexo moito. Logo? É obrigatorio. Mira, un chiste que me conta Icía. Veña. Que iso é unha boa coartada, ademais. Se iso conta a nena non ten por que parecer mal, non? Pois é que fai unha rata enfadada cunha metralleta. Que fai? Ratatatatata. Sevir. Ana, moitísimas gracias por subir o vagón connosco. Se chegan as cercanías avisaremos, Pois nada, eu creo que o próximo vamos a facelo nun cercanías, Un prazer.